A partir do luns da semana que ven, Galicia entra na segunda fase da desescalada. O avance das 4 provincias desvelaba hoxe o ministro de Sanidade. En Galicia, las 4 provincias, Lugo, La Coruña, Ourense e Pontevedra. Segundo Salvador Illa, a decisión basease na máxima do Goberno Central de que cada paso que se dea no proceso de desescalada sexa seguro. A nova fase na que vai entrar a nosa comunidade supón medidas de alivio nas restricións que se estaban a aplicar á cidadanía na fase 1, na que aínda continuaremos ata o luns. A partir da semana vindeira, ábrese a posibilidade de visitar a familiares que se atopen en residencias de maiores. Tamén vai estar permitido o baño nas praias e poderás empregar o interior dos locais do sector hostaleiro. Tamén se poderá ir ao cine ou ao teatro con aforo limitado a 1/3 e entrar en máis comercios. Nesta nova fase non haberá franxas horarias en ningunha parte do territorio, aínda que sí horarios preferentes para a poboación vulnerable. Minutos antes de coñecer a noticia, o presidente da Xunta amosábase convencido de que Galicia lograría pasar de fase. Alberto Núñez Feijóo aproveitaba para facer un chamamento a cautela e seguir respectando a distancia social malia o cambio de fase. Sin dúbida, temos que seguir sendo cautos. A vacina potente, importante, a única que existe é a distancia física, xunto coa hixiene e, adicionalmente, as mascarillas cando non é posible garantir a distancia física entre as persoas. O que Galicia non consegue polo de agora é a mobilidade entre provincias, unha postura que defendía a Xunta, pero que non contou finalmente co visto bo do Executivo Central, o entender que a limitación da circulación das persoas siga a ser clave para controlar a enfermidade.